Un total de 8 concellos da zona, pertencentes ás comarcas do Barbanza, Muros e Noia, veránse afectados por esta decisión da Xunta Electoral de Noia, que decidiu aprazar ata o próximo 7 de xullo a constitución das novas corporacións saíntes das eleccións municipais celebradas o pasado 28 de maio. Os municipios afectados por esta decisión son Muros, Outes, Noia, Lousame, Portodosón, Ribeira, Pobra do Caramiñal e Boiro. A excepción será Rianxo, que pertence ao Partido Xudicial de Santiago. A resolución da Xunta Electoral de Noia veu a raíz da denuncia presentada polo Partido Socialista, cuxo representante de zona reclamou que a súa formación lle impediran comprobar os 900 votos nulos rexistrados. Cabe lembrar que os socialistas quedaron a tan só 10 votos de obter un deputado provincial por este partido xudicial, que foi para o Bloque Nacionalista Galego. A pesar de que a Xunta Electoral desestimou a denuncia presentada polos socialistas, deberá realizarse a proclamación dos concelleiros electos nos municipios da zona conforme ao resultado do escrutinio xeral realizado. Unha proclamación que se fixo efectiva este mesmo mediodía, polo que deberán transcorrer 3 días para que o Partido Socialista poida presentar de novo un recurso contencioso administrativo. Aínda que xa anunciaron dende esta formación que non o farán, debe respectarse a legalidade. A decisión tamén afectará a constitución da Deputación da Coruña, que deberá atrasar o pleno de investidura, que agora terá lugar entre o 13 e o 18 de xullo.